Ola, son Marco Coats, benvidos ao meu canal Marco Coaching. Estou aquí saindo de Lugo e vou subir ata a Rubiana ao carón de Guntín nunha bicicleta antiga de carretera que anda ben, e así veremos a técnica de escalada sen esforzarnos moito, buscando as concavidades da costa, guiándonos pola roda de adiante que se vaia metendo polas concavidades, pois conseguimos unha cadencia suave para subir a pendiente sen demasiado esforzo, cunha soltura adecuada, e subimos facilmente e así conseguimos pois rentabilizar a enerxía e que non nos sufran zonas lumbares da espalda que sempre acumulan moitas tensiones na bicicleta. Agora vou aquí neste pequeno descanso e un pouco máis adiante pois volve empinar un pouco a costa e así veremos como levando a roda polas concavidades o esforzo é mínimo e aínda que a pendiente é considerable non fai a facer moita forza, senón máis que buscarlle o interior á costa para levar a bicicleta por esas concavidades onde o asfalto non tira tanto para arriba e por onde é máis doado rodar sen facer moito esforzo. Así esta pendiente fase levadeira e disfrutamos da bicicleta sen forzar nin a bicicleta nin o noso físico. Xa estou chegando ao final desta pendiente, só quedaría outro tramo máis suaviño. Vemos como a cuneta ten a herba moi crecida, por eso andar por estes camiños remotos que non hai moito tránsito é unha cousa boa tanto para o deportista como para o camiño en sí, que rozando un pouco a herba coa bicicleta logramos que quede un pouco máis vistoso e reducimos lixeiramente o perigo de incendio para cando veña o calor que estas pallas pois xa non medren tanto despois de pasar na bicicleta, quedan un pouco máis axeitadas ao camiño e non tan botadas a el. Ademais que é un gusto notar o roce da herba, facemos a labor de previr os incendios, porque logo esta palla cando seque coa calor, unha pequena chispa pode ser o desencadeante. Así desenrolamos un bo ritmo e deixamos a carretera un pouquiño mellor do que estaba para chegar aquí ao alto da Rubiana, carón de Guntín. Así é como a técnica ciclista invítanos a subir as costas sen moito esforzo
cunha suma facilidade, aínda que, claro que a técnica require de entrenamento, adestramento e experiencia para pola en práctica de boa maneira. Non esquezades suscribirvos ao canal e vémonos no vindeiro vídeo. Un bico.